Con muy poco hemos sacado mucho. Esta é a valoración que fai o portavoz de Ciudadanos de Pontevedra dos resultados electorais. Goyo Revenga está contento, aínda que asegura que a súa agrupación sufriu o voto útil do Partido Popular. Estamos sentando las bases. El crecimiento es lento, pero claro, somos un partido, como quien dice, nuevo. Sí que está claro que, viendo lo que ha pasado en otras formaciones, lo podemos considerar un éxito. Goyo Revenga cree que a política local entra agora nun período moi interesante, no que, segundo el, o BNG está en mans do Partido Socialista. Creo que en este caso el PSOE tiene amarrado al BNG y Tino Fernández tiene amarrado al señor Lores, quiera o no quiera. No creo que puedan gobernar con acuerdos puntuales. La situación ha cambiado mucho. A agrupación municipal asegura que quere o mellor para Pontevedra e por iso adiantan que farán unha oposición constructiva. Vamos a hacer una oposición constructiva y vamos, sobre todo, a hacer una oposición pensando en los pontevedreses, no pensando en el proyecto nuestro, lógicamente, pero sobre todo pensando en Pontevedra y en los pontevedreses. Queremos lo mejor para el municipio, tanto para la ciudad como para el rural. Goyo Revenga adiantou que o partido analizará nos vindeiros días as súas opcións e determinará unha estrategia nacional con respecto á investidura do día 15.